Boas tardes a todos. Damos comezo á sesión extraordinaria urxente do día de hoxe, 30 de setembro de 2025. A orde do día, punto número 1, é a ratificación se procede da urxencia da sesión. A palabra a secretaria. De xeito ordinario, as sesións dos órganos colexiados deben ser convocadas con antelación mínima de 2 días hábiles entre a data da convocatoria e o día da celebración da sesión de que se trate. Non obstante, poderán celebrarse sesións co carácter de urxentes sen respetar esa antelación á convocatoria cando existan razóns debidamente motivadas de urxencia que así o aconsellen, requirindose que o Pleno ratifique esa urxencia da convocatoria e sesión por maioría simple. As razóns que motivan a urxencia son as seguintes. Unha vez presentada a renuncia ao cargo da alcaldesa por María Teresa Villaverde Pais, o Pleno Corporativo tomou coñecemento da mesma o 16 de setembro, momento no que se fixo efectiva. Na sesión extraordinaria urxente do 18 de setembro procedeuse a elección do novo alcalde do Concello de Lousame. Producidos estes cambios, compra adoptar diferentes acordos relativos á organización e funcionamento do Concello, acordos que deben ultimarse o máis axiña posible para evitar distorsións na actividade ordinaria municipal. Por todos estes motivos, a Alcaldía propón ao Pleno Corporativo que ratifica a urxencia da sesión extraordinaria urxente convocada para o martes 30 de setembro ás 20 horas. Como xa lles comentei o outro día, digamos que queríamos facer a organización para que estuvera xa vixente a partir de outubro. Foi materialmente imposible levála, digamos, para a convocatoria do pleno ordinario e hubo que facela agora porque se nos botaron as datas encima co tema do cambio de alcaldía. Non sei se queren comentar algo, o Grupo Socialista, o Grupo Mixto, pois votamos, por tanto, a urxencia da sesión. Votos a favor? Punto número 2, a dación de contas das resolucións da alcaldía relativas á nova organización municipal, os decretos 534, 535, 536 e 543. Punto número 3 é a aprobación da periodicidade das sesións ordinarias do Pleno Corporativo. Vale. Considerando o disposto no artigo 18 do Regulamento Orgánico do Concello, segundo o cal o Pleno realizará a sesión ordinaria con periodicidade bimensual, de conformidade coa normativa exposta, o Pleno Corporativo acorda, primeiro, o Pleno do Concello de Lousame, órgano da máxima representación política dos cidadáns no goberno municipal, previa convocatoria efectuada ao feto pola alcaldía, realizará sesións ordinarias no denominado Salón de Plenos o último xoves non festivo dos meses impares ás 20 horas, en primeira convocatoria, e 2 días hábiles despois á mesma hora en segunda convocatoria. Cando dito xoves esa festivo, a sesión terá lugar o día hábil inmediato anterior á mesma hora. Publicar este acordo para ser ao coñecemento de toda a cidadanía. Alguna cuestión, Grupo Socialista? Grupo Mixto? Non. Pois, por tanto, votamos. Votos a favor? Punto número 4, aprobación do nomeamento de representantes da Corporación Local en órganos colexiados. O Pleno Corporativo acorda, primeiro, nomea representante do Concello de Lousame no Consello Escolar do CPI Cernadas de Castro, a representante titular Silvia Grafojo Filgueira, representante suplente José Antonio Cés Barreiro. Nomea representante do Concello na Mancomunidade de Concellos da Serra do Barbanza, na Xunta da Mancomunidade o alcalde Esteban Ares García e na Asamblea o alcalde Esteban Ares García. O resto permanece igual, non varía. Nomea representante do Concello de Lousame no Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade, titular Silvia Grafojo Filgueira, suplente Esteban Ares García. Nomea representante no Consorcio Galego de Servizos de Igualdade do Benestar, titular Esteban Ares García, suplente Silvia Grafojo Filgueira. Nomea representante na Rede de Dinamización Lingüística, titular Esteban Ares García, suplente Silvia Grafojo Filgueira. Comunicar este acordo ás entidades afectadas e notificar os designados coa indicación de que pon fin a vía administrativa e contra cal poderá interpoñerse potestativamente recurso de reposición ante o mesmo órgano que editou o acto no plazo dun mes contado a partir do día seguinte da recepción da notificación da presente ou desde a súa publicación, ou ben directamente recurso contencioso administrativo no xulgado que corresponda no prazo de 2 meses contados a partir da mesma data sen prexuízo de que se pode interpoñer calquer outro recurso que se estime pertinente. Alguna cuestión, Grupo Socialista? Cuestión, por exemplo, de representantes na mancomunidade, despois cada grupo ten un representante. Nós queríamos cambiar o representante, que se fora o representante que fora Begoña.
Eso ten que meter en escrito. Eso quero decir, o pleno, Sí. quero decir, o nomeamento depende do que diga cada grupo político municipal. Entón, se queren cambiar os que dixeron no seu momento, presenta o grupo político, presenta un novo escrito e despois nos damos o traslado á mancomunidade. Vale, de acordo. Xa é un pouco organización interna. Sí, Claro. É dicir, o pleno que acorde que haberá un representante do PSOE e despois vostedes din quen é o que representa o seu grupo. Grupo mixto? Alguna cuestión desto? Votamos entonces, votos a favor? Sí. Unanimidade, entón? Sí, vale. Punto número 5, aprobación dos cargos con dedicación parcial. Considerando o artigo 13.4 do Regulamento de Organización e Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, segundo o cal será o pleno a proposta do Presidente o que determinará a relación de cargos da corporación que se desenvolverán en réxime de dedicación exclusiva ou parcial e as contías das súas retribucións, o pleno corporativo acorda, primeiro, o desenvolvemento dos seguintes cargos en réxime de dedicación parcial coas retribucións brutas anuais que se recollen no cadro seguinte. Primeiro cargo con dedicación parcial á Alcaldía, 80% da xornada legal de traballo, Esteban Ares García, área da Alcaldía, Economía, Facenda e Tramitación Administrativa, área de Urbanismo, Parques, Jardins e Turismo, área de Persoal, área de Relacións Veciñais. Retribucións brutas anuais en 14 pagas, 33.500 euros. Aplicables desde o 1 de outubro hasta o fin do mandato corporativo. Cargo con dedicación parcial, primeira tenente de alcalde concelleira delegada, 80% da xornada legal de traballo, Silvia Grafojo Filgueira, área de Servicios Sociais, Igualdade, Xuventude, Educación, Cultura, Sanidade e Deportes, retribucións brutas anuais, 14 pagas, 23.500 euros, dende o 1 de outubro ata o fin do mandato corporativo. Terceiro cargo con dedicación parcial, segundo tenente de alcalde concelleiro delegado, 80% da xornada legal de traballo, Ramón Manuel Martínez Rial, área de Obras Públicas, Servicios Públicos, alumeados, telecomunicacións e infraestructuras viarias, área de medio ambiente e medio rural. Retribucións brutas anuais en 14 pagas, 23.500 euros, dende o 1 de outubro ata o fin do mandato corporativo. Recoñecer a don Esteban Ares García compatibilidade para o exercicio de actividade privada, abogacía, compatibilidade que estará condicionada en todo momento a que non se incorra en ningún momento durante o desempeño do cargo de alcalde nas causas de incompatibilidade previstas no capítulo 3º do título 3º da Lei Orgánica 5/85 de 19 de xuño de réxime electoral xeral. O desempeño da actividade privada non compromete a súa imparcialidade ou independencia, polo que non poderá actuar en asuntos relacionados ou que se refiran ás actividades que afecten as competencias que ostenta como alcalde do Concello de Lousame. Terceiro, as dedicacións parciais darán lugar ás percepcións aprobadas polo pleno corporativo, que se farán efectivas en 14 pagas anuais, 12 ordinarias e 2 extraordinarias, co réxime de vindicación aplicable aos empregados públicos do Concello de Lousame. Do mesmo xeito terán dereito ao disfruto do seu período vacacional correspondente. Cuarto, os cargos con dedicación parcial, dun modo semellante ao que sucede cos empregados municipais de Lousame que se atopen en situación de incapacidade temporal ou licenza por enfermidade, percibirán un complemento retributivo dentro do primeiro día en situación de IT ou de desfrute da licenza por enfermidade que, sumado á prestación do réxime da Seguridade Social ou mutua que corresponda, alcanza o 100% das retribucións fixas e ordinarias do mes de inicio de incapacidade temporal ou licenza. Este réxime retributivo entrará en vigor o día 1 de outubro de 2025. De acordo co artigo 13.4 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, o nomeamento dos membros da corporación para algún destes cargos co réxime de dedicación parcial únicamente sufrirá efectos no momento no que sexa aceptado expresamente por estes, o que se comunicará ao Pleno na seguinte sesión ordinaria que se celebre. O pagamento das cotas empresariais que corresponda será asumido polo Concello de Lousame de conformidade co previsto no artigo 74 da Lei de Bases de Réxime Local. A partir da adopción deste acordo, as retribucións brutas anuais vixentes a partir do 1 de outubro de 2025 seguirán, aos efectos da súa revisión, o mesmo réxime aplicable ás retribucións do persoal funcionario da corporación local, sen necesidade de acordo plenario adicional, respetando en todo caso os límites máximos fixados para as retribucións dos cargos electos na Lei de Orzamentos Xerais do Estado. Segundo o artigo 75.5 da Lei de Bases de Réxime Local, este acordo plenario será publicado no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de ditos do Concello.
Cuestións, Grupo Socialista? Non, esa é a cuestión do equipo de goberno, como organizan ustedes o... Grupo Mixto? Non. Vale. Votos a favor, entonces? Votos en contra? Abstencións? Vale, pues non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Gracias a todos.